que Enrique Acuña, dende a Fundación Carlos Velo, lle plantea ao Festival de Cine OUF, que, bueno, acéptano, entón Enrique ponse en contacto comigo para que o realice eu. Estos son os grandes nomes do cine galego, non? Os actores e actrices pioneiros na utilización tanto do idioma galego no cine como os que estuveron detrás de todos estes proxectos precisamente pioneiros, non? O máis complicado do traballo, sen lugar a dúdas, foi o tempo que tiven para realizalo, porque supuxo en producción ir aos seus domicilios, ir a Madrid, ir a Barcelona, a Madrid dúas veces, entón, en tan pouco tempo foi un esforzo importante. Un festival como Ourense, que desde os seus orixes sempre quiso ter presente na súa programación o cine galego e en galego, é normal que este festival faga un expreso recoñecemento a estas figuras. Eu creo que é unha produción propia insólita e inédita no contexto dos festivales galegos, é dicir, é a primeira vez que se pon en valor algo tan interesante, tan importante como a profesión de actor e actriz, tanto de teatro como de cinema, pero basicamente audiovisual. Estamos a falar de profesionais que, como o propio título da exposición indica, nacidos antes de 1960 e que representan, no fondo, a experiencia e a propia historia do audiovisual galego. Aquí está representada ao longo de todos estes retratos o que é o cinema galego, o que é o audiovisual galego. Agradecido que queden da calidade humana de todos, eu non podo aquí distinguir entre un e outro, xente acostumbrada pois ao público, ás cámaras, pero que fixo unha colaboración con unha sencillez extraordinaria, sin poñer ningunha pega e con, bueno, casi que sempre unha conversa pero que moi agradable. Isto é o que, a parte das fotos, pois queda no meu patrimonio.